Benvido á Facultade de Filoloxía da USC, a casa en que se estudan as linguas, literaturas e culturas do mundo. A nosa oferta de títulos comprende 5 graos diferentes. Grao en Filoloxía Clásica, grao en Lingua e Literatura Españolas, grao en Lingua e Literatura Galegas, grao en Lingua e Literatura Inglesas, grao en Linguas e Literaturas Modernas, ou sexa, alemán, francés, italiano, portugués ou as linguas románicas en xeral. E agora, deixa que che conte a estrutura dos graos. É importante que coñeza as súas vantaxes. Están formados por un módulo básico que é común a todos eles. A este engadímoslle un módulo maior dedicado á disciplina que ti escollas. E máis un módulo complementario e outro optativo. Non esquezas o traballo de fin de grao. Podes abordar o grao baixo 3 modalidades diferentes. Modalidade Maior Plus. Dedica os créditos do módulo optativo á mesma disciplina que o módulo maior e ocupa o módulo complementario cunha segunda distinta. Modalidade Minor. Os módulos complementario e optativo están dedicados ambos os dous a unha segunda disciplina. Modalidade Mixta. Dedica o módulo complementario a unha segunda disciplina e o módulo optativo a unha terceira. Esta estrutura modular dáche a posibilidade de conseguir unha segunda titulación ao rematares o teu primeiro grao, cursando tan só entre 72 e 96 créditos dependendo da modalidade escollida. Por exemplo, se cursaches a modalidade minor, os módulos complementario e optativo están dedicados a unha segunda disciplina. Podes converter o teu vello minor nunha parte do teu novo maior. Só terías que cursar os 72 créditos que che faltan para completar un novo maior nesa segunda disciplina e empregar 48 créditos do teu vello maior para crear o teu novo minor. Así, co maior xa completo e o traballo fin de grao correspondente, acadará a segunda titulación e non precisarás moito máis dun ano ou ano e medio académico. Por exemplo, se fixeches un grao en Lingua e Literatura Inglesas, minor en Lingua e Literatura Galegas, cursando os 72 créditos máis e facendo o traballo de fin de grao, obterá o grao en Lingua e Literatura Galegas.